a Protección Civil, a Empresa Municipal de Transportes, as distintas empresas concesionarias como Parques de Xardíns, Residuos e Limpeza Viaria, Auga e Transporte, o enorme traballo e implicación que tiveron ao longo de toda a noite e esta mañán tentando resolver o antes posible as multitudes de incidencias que tivemos. Sinalarvos que collendo datos do Observatorio do Campo Sur, que sabedes que é unha das zonas máis tranquilas da cidade en canto a climatoloxía, pois fala de rachas de máximas de 73,8 km/h e unha pluviosidade de 71,6 litros entre as 8 da noite e as 9 da mañán. Algún medio de comunicación falaba esta mañán de refachos noutra partes da cidade de 114 km/h. Eso nos dá un pouco a indicación do nivel de temporal de borrasca que tuvemos. Vou facer unha pequena relación de incidencias, digamos, por áreas, por entendernos e que vos quede clara a información. No relativo a muros, por exemplo, tuvemos 3 incidencias de caída de muros, unha en Poza Real de Arriba, outra na Rúa Ultrella e outra en Campiña de Guadalupe. Ao respecto de árbores, polas, etc., desde as 2 da mañán hasta hoxe as 11 da mañán, os bombeiros levaban realizadas 53 saídas, das que 45 foron por árbores, 3 por saneamento de tellados e fachadas, unha por asolagamento, outra por limpeza da vía pública, e dúas por cartéis e sinais que estaban perigosas. Ten agora mesmo 42 incidencias en espera de atender. Como ben imaginades, pois se foron priorizando aquelas que supuñan ou maior perigo ou maior afectación para a cidade. Alén diso, houve outras 12 incidencias tamén relacionadas con árbores, etc., atendidas polos equipos de Protección Civil e máis pola empresa concesionaria de Parques e Xardíns. Cortes de rúa, actualmente temos 2, unha na rotonda de Vidán con Vitoria Míguez, están cortados carrís dirección Santiago pola avenida Figueira Valverde, pola avenida que pasa polo lateral do Chus, porque hai un árbore de grande dimensión caída e se precisa un guindastre moi grande para retiralo. Estamos nese proceso, estáse desviando o tráfico por Vitoria Míguez en dirección San Lourenzo e o Camiño Novo. Na avenida de Lugo están cortados 2 carrís dirección Hórreo por afectacións das árbores que están no talud do Seminario Menor, están ali traballando ahora mismo, hai un carril habilitado de circulación. Ao longo da mañán e da noite houve máis sitios con cortes puntuais polo tema de polas e árboles. Víronse moi afectadas as liñas 6 e 6A, que sabedes son as que van desde os Tilos a San Marcos e logo a liña Aeroporto, a liña 5 Viterrocha, a liñas circulares e a liña 7 de Arins. Todos, insisto, por cortes de rúa. Agora mesmo non hai, excepto da avenida de Lugo, ningunha que afecte as liñas de autobuses e estánse regularizando os servicios. Que quero dicir con isto? Pois bastantes das liñas xa funcionan con normalidade, en outras hai algún autobús que aínda acumula retraso e que será corrixindo según se vai prestando o servicio, e hai outras liñas que están en regulación horaria. Que quere dicir isto? O estar atascados ou estar parados autobuses por cortes de viario, xúntanse, pois, o mellor 2 buses tras. Cando retoman outra vez o servicio dos 2 autobuses, se un deles vai baleiro, o que fai é adiantarse, poñerse nunha parada máis adiante do recorrido e esperar para volver a coller o ritmo horario. Eso que se chama regulación horario, para poder dar normalidade. E hai varias nese sentido funcionando. Esperamos que a altura da hora do xantar agás, insisto, o da avenida de Lugo, que depende de cando se normalice, pois estará todo máis ou menos con normalidade. Afeccións maiores, xa non digo menores, como tellas, fiestras e algunha chapa que sai voando dos edificios, hai 4 incidentes importantes. Un Conservatorio Superior de Músico, que prácticamente a metade do tellado quedou colgando por un lateral. No Cole das Fontiñas, no módulo de educación infantil, que é un árbore pola noite, rompeu un lucernario que meteu agua nun dos baños. O tellado
da empresa Leroy Merlin no polígono Costa Bella tamén está afectado. Aquí non vos sei decir en que nivel está, pero está afectado. E logo o Centro Sociocultural da Trisca perdeu algunha chapa do tellado que non está metendo agua, pero bueno, que haberá que solucionar. Logo, respecto de cortes de luz, hubo multitude deles por caída de postes e árbores na liña eléctrica. Veño de falar aí media hora co delegado da zona noroeste de Fenosa. Non me pasou unha relación exhaustiva, ni moito menos de todas as incidencias, porque díxome que tiña todos os equipos na rúa traballando, que xa máis adiante, cando poderán normalizar, xa nos indicarían, pero bueno, que houve bastantes incidentes. Non me consta agora mesmo que haxa ningún sitio sin luz, pero probablemente sí que haya algún sitio puntual, pero non digo grandes barrios sin luz, non me consta. Dime meu compañero Suso Domínguez, que sabedes que leva o tema de servicios básicos, que temos alrededor de 400 luminarias agora mesmo sen luz, por afección dos postes ou das propias liñas, pero bueno, que iremos recuperando pouco a pouco ao longo da mañán a normalidade. E logo, pois, en aspectos de asalgamento, pois, hubo bastantes bolsas de auga nas estradas, sen dúbida, porque, como podedes imaginar, nun temporal destas dimensións, por moito que limpes e moito que prepares, a primeiro facho de vento volvete botar todas as polas e as follas aí encima. Entón, hubo bastantes asolagamentos, estuvo a empresa Viacua moi encima dese tema, tamén os bombeiros foronse solucionando con bastante axilidade. E logo hubo un pequeno desbordamento en Brañas de Sar, do río Sar. A Xunta de Galicia activou o Plan Inungal, que é o Plan Especial de Protección Civil ante o risco de inundacións, en nivel de prealerta. Quer dizer, non estou dicindo que teñamos unha ameaza de inundación, pero sí que hubo pequenos desbordamentos e está así. Eu creo que con isto dou conta da entretida noite mañán que tivemos. Imaxes moi chamativas, un monocampus que víamos ese coche aplastado por unha árbore ou o tellado do conservatorio, non? Que voou. Sí, literalmente, quedou enganchado e medio caído. Sí, non foi só no campus, en algún sitio máis que caeu algunha pola encima de vehículos. Bueno, pois son imponderables que os seguros responderán. E que máis que decir que lamentalo moito, pero non son cousas que podas controlar. Sí, non temos constancia de ningún dano persoal e que caeu, pois é importante ese dato. No caso do desbordamento... Perdón, a que afectou? Entrou en vivendas, en Brañas de Sar? Ata